Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos na radio, na televisión municipal de Cerceda nesta xornada de martes, día 18 do mes de novembro, na que lles imos a falar de temas da actualidade municipal. Por exemplo, este sábado que ven hai unha nova edición de Sábados de Baile. Tamén ese domingo, o domingo que ven, hai teatro familiar, saberemos cal e a que hora, e aínda se poden anotar a viaxe para as luces de Vigo, que será no mes de decembro. Cerceda celebra o día ou conmemora o Día Internacional da Eliminación contra a Violencia sobre as Mulleres, será o 25N, 25 de novembro. Se pode renovar o DNI en Cerceda e este venres que ven se presenta o fotolibro do cercedense Alberto Sánchez. Recordamos tamén que en máis de medio millón de euros se destinaron para renovar a cuberta do Colexio O Cruce de Cerceda. Falaremos da gripe aviar e tamén da oficina de rexistro clave e do programa de termalismo do Inserso. E por último, no tempo, seguiremos con tempo alternando nubes e claros e con baixada de temperaturas. Este sábado que ven, día 22, hai unha nova edición de Sábados de Baile. Estará o dúo Matices amenizando os sábados de baile no edificio do Museo do Moucho, no local social de Cerceda, na primeira planta. Sigue sendo no mismo horario, de 7 da tarde a 10 da noite e de 7 da tarde a 12 da noite no local social no edificio do Museo do Moucho. Este sábado, día 22 de novembro, estará o dúo Matices para amenizar e poñer a música de Sábados de Baile nesta nova edición, este próximo sábado. E o domingo, o día seguinte, hai teatro familiar. Este domingo, día 23, ás 12 do mediodía, no Auditorio Municipal de Cerceda, a compañía Tarabela Creativa ofrece a súa obra Idea. Eso será o domingo para toda familia, teatro familiar a partir das 12 do mediodía con entrada gratuita no Auditorio Municipal de Cerceda. Idea é unha historia de Mariña, unha nena que grazas ao aburrimento se converte en idea. O seu pensamento ten forma de tarabela de cores, unha tarabela de 2,20 metros de altura que cada vez que xira fará que se lle vayan ocorrendo un lote de ideas mentras xoga na súa habitación. Así irase enfrontando a dragóns, a xigantes, aprenderá a usar o inxenio e tocará o violonchelo, usará a linguaxe do xogo mediante a cal podemos entrar no seu universo, no que encarnará a distintos persoaxes fantásticos. E a iso tamén nos axudará os seus enormes xoguetes, a música, os efectos visuais e sonoros e o vestuario. Eso será o domingo teatro familiar no Auditorio Municipal de Cerceda ás 12 do mediodía. A pasada semana se abría o plazo para anotarse a excursión que organiza o Concello ás luces de Vigo e que vai a ser o día 22 de decembro. Xa hai cheo, prácticamente no primeiro día, 2 autocares e, por se acaso, aínda se poden anotar por si se contempla a posibilidade de un terceiro. Para anotarse hai que facelo na terceira planta do Concello, nas oficinas de servicios sociais ou, se queren, poden facelo na web, na páxina web do Concello de Cerceda, www.cerceda.org. Se trata de unha excursión que será o luns, día 22 de decembro, con saída ás 10:30 da mañán de Cerceda para visitar en Vigo a bodega Paco e Lola, despois un xantar e tarde de visita pola ruta das luces de Nadal de Vigo. Regresarán sobre as 8:30 da tarde. O precio é de 22 euros por persoa. Insistimos que xa hai 2 autocares cheos e poden aínda inscribirse en listaxe de espera para un posible terceiro autocar.
O Concello de Cerceda vai a conmemorar o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Conmemora o próximo martes 25 de novembro o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra as Mulleres. Este martes, o martes que ven, día 25, se realizará unha andaina chamada Cerceda Camiña contra a Violencia á Muller. Será ás 10:30 da mañán polo paseo fluvial e da Vía Verde. Logo, sobre as 12, hai a lectura de un manifesto. Os interesados e interesadas poden inscribirse no teléfono 981 68 50 01, que é o teléfono do Concello, e tamén aquelas persoas que participen nos obradoiros da memoria poden anotarse directamente coas monitoras. Con relación ao Día Mundial da Non Violencia contra as Mulleres, tamén se vai a organizar o venres 19 de decembro unha charla informativa sobre a violencia sexual e agresións sexuais con alumnos de cuarto da ESO de Colexio O Cruce de Cerceda. O Concello colabora tamén, ademais, coa campaña Pasos Firmes, Pasos Seguros da Mancomunidade de Colexios. En canto á renovación do DNI, poden facela en Cerceda. O próximo mércores 3 de decembro se pode renovar o DNI en Cerceda, tamén o pasaporte. Para elo teñen que coller cita previa, para ese día na Policía Local de Cerceda, na planta baixa da Casa do Concello. Agora falámoslles da presentación do fotolibro de Alberto Sánchez. O próximo venres, o venres que ven, día 21, Alberto Sánchez Regueiro presenta un fotolibro chamado Silencios. Silencios é un libro de 240 páxinas e 198 fotografías realizadas durante 20 anos e seleccionadas entre 80.000 fotos. É un libro que fala do silencio como, en este caso, espazo vivo e do amor como forza que construye a vida real. Parar, observar e calma, insiste. As fotografías acompañan o silencio. Texto e fotografía funcionan como un só corpo. Alberto quere que aqueles que o lean se viren e se poidan recoñecer. O libro se poderá mercar a partir de o vindeiro venres na súa web persoal ou en librerías independientes de Galicia. Imos a lembrar a conversa que mantiñamos nun extracto con Alberto Sánchez. Será unha presentación dun libro un pouco dispar, un pouco quitada da normalidade, porque, bueno, vai haber tamén algunhas cantareiras interpretando unha canción conceptual e vai haber tamén unha lectura do texto que acompaña este libro por parte de amigas e amigos que teño. Nesa presentación, ademais, tamén me decías antes de comenzar a entrevista que habrá unha exposición de algunha das fotos, non? Si, vai haber unha pequena escolma ali das fotos que acompañan o libro, mas despois realmente a exposición trasladarase á sala de exposicións que de Xosé Neira Vilas, que ten o Concello na biblioteca, pero aquel día sí, van estar ali unhas cuantas fotografías pois para que se poidan apreciar tamén un pouco máis en grande a parte no libro. Silencios nace dunha necesidade de estar durante moitos anos, máis de 20 anos facendo fotografías e que ao final pois a maior parte da xente non as poida ver, non as poida disfrutar ou non as poida criticar, se xa ben ou mal. Entón, bueno, sentía a necesidade de, polo menos parte dese traballo que levo facendo desde fai moitos anos, de sacalo á luz pública. Entón xa fai 3, 4 anos, ou incluso, se podría decir 5, que empecé a darlle voltas. Pasa que ao comezo pois era unha cuestión un pouco ensoñadora, porque non tiña moi claro que tipo de fotografías, non tiña moi claro que tipo de libro. Entón, pouco a pouco, sí que lle fun dando forma, e dende fai 3 anos, pois fun navegando, decanteime xustamente pola palabra silencios e por todo o que transmite esa palabra e por todo o que transmiten estas fotografías que acompañan ao libro, xustamente fun seleccionando entre máis de 80.000 fotografías que teño, que me levoume moito tempo a andar seleccionando todas esas fotos e despois desa selección, outra selección e outra selección e despois aínda compoñer o libro como tal, porque un fotolibro, bueno, pois cada foto que acompaña unha a outra pois ten que estar perfectamente pensada e estudiada para que realmente dé e xurde o efecto que ti queres crear con esa composición. O libro realmente o que quere transmitir
certa calma, certo sosego, certos pensamentos. Realmente o que quero transmitir con este libro é que, bueno, que temos que pararnos a reflexionar un pouco. E entón, pois, o lector vai a topar estas fotografías, estas paradas, esta calma, este sosego, este reflexionar, e bueno, pues realmente eu creo que transmiten amor, porque tamén o transmiten, e dai, de feito, primeiro, despois de facer a selección de fotos, despois de compoñer o libro, pois, bueno, despois de analizar esas fotos, decanteime que tiñan que ir acompañadas por un texto. Non é que o texto explica as fotografías, porque non as explica, pero é un texto que fala do amor en todos os seus conceptos, porque realmente as fotografías tamén falan dese amor. O libro estará á venda o día da presentación, que é cando quero que se poña á venda, porque realmente, bueno, falouseme tamén que de facer a presentación na Coruña ou Santiago, tal e cual, pero non, eu dixen que quería facer en Cerceda, porque son da Cerceda, amo o meu pobo tamén, e hai moitísimas fotografías que son neste concello e mesmo nesta comarca, e quería que fose aquí. E o libro realmente, eso, estará, porás á venta por primeira vez ese día, e o libro realmente é un libro en tapa dura, son 240 páxinas e leva 193, creo que, fotografías e tal, en papel moi coidado, a edición moi coidada, e, bueno, esperemos que realmente lle goste a xente tanto o soporte físico como o material que leva dentro. Cambiamos totalmente de tema para falarlles agora de que a Consellería de Educación reservou 525.000 euros para o cambio da cuberta do Colexio Cruce de Cerceda, que quedará moi dañada durante o temporal Martiño, o 20 de marzo deste ano. O anuncio, xunto coas obras de outros moitos centros educativos, foi realizado no Consello da Xunta a pasada semana. O pasado martes en concreto, esta nova cuberta será de panel sándwich de 30 milímetros de espesor, un sistema idéntico ao que xa había e que foi instalada no centro. Esta actuación forma parte dunha partida global de 16 millóns de euros da Consellería de Educación. En canto á gripe aviar, lembrámoslles que estamos na obriga en toda España, en toda Galicia, de manter as aves baixo teito. En calquera caso, as recomendacións que se fan, que xa son de obrigado cumprimento nas zonas de especial risco, son a de que se proíbe a cría de aves de curral ao aire libre, salvo que se instalen sistemas que impidan o contacto con aves silvestres. Non se permite o uso de aves como reclamo en actividades cinexéticas, non se poderá empregar auga procedente de depósitos os que teñen acceso a aves silvestres, e queda prohibida a presencia de aves de curral ou ornamentais en feiras, exposicións ou outros eventos. Máis temas. Agora lembrámoslles que o Concello de Cerceda dispón de unha oficina de rexistro clave. Todas aquelas persoas que queiran obter a identificación clave poden facelo en Cerceda. Na Casa do Concello, un empregado público se encargará de realizado mediante a verificación, mediante a presentación do DNI e o número de teléfono móvil desa persoa para obter a clave, o número clave, a identificación clave, que é un sistema que permite identificarse ante as administracións públicas para realizar trámites sin necesidade de certificado digital ou similar, ou sin necesidade de ter que achegarse a outro lugar fora de Cerceda. En canto ao termalismo social do Inserso, recordámoslles que ten aberto plazo para a primeira quenda e para a segunda. O termalismo social do Inserso é para o ano que ven, xa, dende a semana pasada, está aberto o plazo. Si queren vostedes ir na primeira quenda, que vai dende os meses de febreiro a agosto, dende os meses de febreiro a agosto, teñen de plazo ata o 4 de decembro para inscribirse. Si queren ir na segunda quenda, de setembro a decembro, teñen de prazo ata o 15 de maio. Si queren facelo, poden facelo no Departamento de Servicios Sociais, na terceira planta do Concello, ou pedir información no 981 68 60 68 polas mañáns. As quendas teñen unha duración de 10 días en réximen de pensión completa. O Inserso, en este caso,
convocou en máis plazas das do ano pasado, 197.000 en total, e os precios oscilan entre os 300 euros e os 450 dependendo dos balnearios que se elixan. En total se ofrecen 85 balnearios de toda España. Rematamos co tempo, situación intermedia entre altas e baixas presións, configurando un corredor de isobaras que achegará aire frío. Deste xeito, mañán agardamos unha xornada de ceus parcialmente nubosos ou nublados, con algúns chubascos que afectarán con maior posibilidade a metade norte da comunidade. A cota de neve comenzará a baixar, comenzará nos 1000 metros, pero ao final de día estará por debaixo dos 1000 metros. As temperaturas sufrirán un novo descenso e os ventos soprarán de compoñente norte con intervalos de moderados no litoral e nas zonas altas do interior. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción que lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.